O Concello de Valga abre ao público o seu famoso Belén artesanal. A decoración de Nadal chega este ano con máis de 4.000 pezas, alternando figuras tradicionais, como os pastores ou os reis magos, con outras actuais como Donald Trump, o rei emérito ou os falecidos Maradona, Michael Robinson ou Kobe Bryant. Pero o tema central deste ano é a crise sanitaria. Bueno, este ano o principal é o tema do COVID. É o principal. A parte hai o rei emérito, que está ca Corina, temos a morte de Maradona, o sea, si puxémolo, temos a Simón, cando daba rodas de prensa do COVID, todo así, un reflejo das noticias que foron pasando. O Belén de Valga é visitado por xente de toda Galicia. A clave do éxito está na mestura de tradición e actualidade. Porque reúne todos os oficios, reflejamos aquí todos os oficios, a parte da parte religiosa, pois intentamos reflejar os oficios que había de antes, representalos aquí. A parte, claro, poñemos as noticias que hai do ano, intentamos darlle así algo diferente. No Belén de Valga tampouco falta o seu propio concello, cos lugares máis importantes da vila. Este ano Belén cumpre 25 anos, unha celebración especial que os 32 montadores deste decorado quixeron dedicar a un antigo compañeiro. Home, un orgullo. É un orgullo porque son 25 anos, e 25 anos eu non son das primeiras componentes, pero pasaron moi mal, porque empezaron en Valga, no concello, despois fora nunha plazuela á chuvia, despois nunha casa nun cuberto, así pouco a pouco hasta que conseguiron que lle deran este local e agora aquí, a verdad que trabállase bastante ben. Dada a situación actual, o recinto está limitado a 25 persoas e cumpre con todas as medidas sanitarias. As medidas de distancia marcadas polo suelo, temos o gel desinfectante, témolo tamén diseñado, por dicirlo así, que entran por unha porta, ven todo o que é o Belén e salen por outra sin cruzarse. O Belén estará aberto ata o 7 de xaneiro en horario de luns a sábado de 5:30 a 8:30, os domingos durante todo o día.